Foi todo o camiño aparentando unha tranquilidade que non tiña, porque sabía que tiña que ser así. Ramón falaralle moi serio, e non conviña facelo enfadar. A última vez que lle falara a modo, acabou facendo todas as redadas dos puticlús poligoneros da comunidade. Tranquilo. Tranquilo, pensou en como desaparecer sen máis, pero non puido. Ramón levou no agarrado ata a miña rúa e non o deixou baixar ata que Andrés e Paco estiveron ao pé do coche. Xa me contaredes a que ven este numeriño, dixo Alberto. Este di que te queres escaquear, dixo Andrés, sinalando a Ramón. Non me vou arrollar co gai, poñades como vos poñades, meted os cartos no cu, berrou Alberto. Fixe unha pausa e... Mellor dádeme os cartos, que a miña parte xa fixen. Que fixeches que? Dixo Andrés alterado. Non fixeches nada. Baixad o volume, que aínda nos van escoitar, dixo Ramón. Despois, camiñaron tan anchos cara ao posto de filloas. Paco mantiverase alleo á discusión. Él estaba pensando en Sandra. En que se o miraba aos ollos descubriría que a estaban ganando e en como ordear os pensamentos para que non o descubrise. E suspiraba cada vez que escoitaba mentalmente o seu nome en boca de Sandra. No momento en que Ramón se achegou a falar comigo, Alberto dou un paso atrás para perder de vista a Salva. Ata pensou que Paco era un bo candidato cando o viu tan implicado probando as filloas. E xa, cando Andrés pasou de todo e o liou para marchar cas guapas aquelas, por fin respirou tranquilo. O que lle durou? Non foi moito. Unha chamada no móvil aclaroulle todas as súas dúbidas, aparte do que lles aclarou ver por fin que unha filloa era unha filloa e punto. Ramón díxolles que a galiña, o xese eu, estaba no galiñeiro e que as polas, o xesa, Sandra e máis Alicia, xa estaban na poleira. Así mesmo yo dixo. Alberto mirou de reollo a Andrés. A este, aínda lle pesa non ter participado na operación Nécora, dixo con retranca. Andrés estaba apático. Unha vez conseguira con quen pasar a noite xa tanto lle tiña que fose Alicia ou outra. Neste caso era outra, e tampouco había a necesidade de cambiar de parella no medio. Pero había. Nese momento, Andrés despachou as guapas turistas e mirou moi serio a Alberto para que se centrase no tema. Agora, tócanos a nós, dixo con voz solemne. Marcou un número de teléfono e dicía cousas do tipo de hélice oblicua, media tonelada, potencia máxima, pregado en vertical... E cando colgou, dixo un «A ver se non tardan». E tirou de Alberto para fora do bar, arrastrando-o de novo cara onde estaban as mesas. As miñas mesas. Esa foi toda a explicación que recibiu Alberto. Cando chegaron, a rúa estaba completamente escura, completamente en silencio. Os faros do coche avisaraos co tempo xusto de frear. Alberto alterouse polo freazo, pola escuridade e polo silencio. Andrés nin caso lle fixo. Alberto ia prender a radio e unha hostia na man fixo de decatarse de que Andrés non estaba pola labor. Saiu do coche e puido lir o mar. Mirou de redor nervioso. De súpeto, pensou que o mar estaba aos seus pés, como un baleiro traidor que o ia devorar en canto baixase a garda. Só vía na liña das luces do coche, as mesas e escuridade. De súpeto, escoitou un ruido intermitente e constante, o lonxe. Pensou que era o seu reloxo, mirou o pulso. Non, o seu era dixital. Achegou unha orella, o mesmo facía ruido igual. O ruido fíxose máis intenso, volviu mirar o pulso escandalizado, alarmado. Que a rapidez que puido desabrochou o peche e tirou o reloxe ao chan. Andrés miraba a escuridade sen entusiasmo, sen inmutarse. O ruido agora era xa notorio. Alberto seguía mirando ao chan, espantado, agardando que dun momento a outro aquel reloxo que mercara de segunda man a alguén desesperado estoupara segándolle a vida. Pechou os ollos, erguiu a cabeza para ulir o aire por última vez. Ulía a mar. Volviu a respirar, sentiu paz no seu interior e abriu os ollos. Viu unha luz cegadora, tal como a describían nos programas de misterio que escoitaban os seus pais cando era pequeno. Non falaban do ruido repugnante que a acompañaba, pero iso debía ser a interferencia daquel reloxo que, lonxe de ser roubado, como sempre sospeitara, era de imitación. Sentiuse enganado, non polo ruido, senón polos 30 euros que lle pagou. Que ben podía dar gracias o desgraciado que yo vendera de que aqueles foran os seus últimos momentos, que senón xa lle estaba partindo a queixada dunha hostia moi merecida. A luz foi baixando ata o chan, deixando de ser tan cegadora, deixando de estar tan enriba del, deixando a Alberto sen unha experiencia mística da Galiza profunda que contarlle aos seus pais. Andrés saíu do coche sen ganas, igual que en todo o día, apático. Nin que cobrarades por horas, sodes máis lentos que o cabalo do malo, vomitou. Tranquilo, meu, dixo unha figura salindo da luz, que diría Alberto. Do helicóptero. Que diríamos nós? Que nós xa sabíamos que era un helicóptero. Os bultos son estes, pois non era para tanto. Chegaba como un máis pequeno. Levámonos ao almacén á espera de novas instruccións. Sí, ordeou Andrés.